Boa tarde e benvidos a este pleno ordinario que se celebra unha semana despois das nosas festas patronais. Imos dar comezo pola parte resolutiva, este primeiro punto, a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se alguén quere comentarnos algo. Sí, moitas grazas. Antes de nada, desculpar a ausencia do noso compañeiro Félix Martins no día de hoxe. Queríamos facer constar que na acta do 4 de abril do 2024 traes un punto que foi tratado nese día que nós creemos que aínda está en riba da mesa, xa que referímonos concretamente ao Consello Local da Memoria Histórica, o punto referido a ese asunto. Este grupo municipal puxose ata en 3 ocasións en contacto por escrito co Concello, unha para advertir das posibles irregularidades se se procedía á súa aprobación, a segunda para, despois dunha conversa con Secretaría, para presentar un recurso potestativo de reposición para ese asunto, o cal non foi contestado, e visto que pasa máis dun mes desde a súa presentación, presentouse unha solicitude por escrito para a ratificación do posible silencio administrativo por parte da Administración local, e tampouco foi contestado, foi presentado a semana pasada. Se ben o recurso potestativo de reposición non é obrigatorio contestalo por parte do Concello de Burela, si é obrigatoria a súa contestación á solicitude por escrito da ratificación dese silencio administrativo. E parecenos imprudente que se traiga aquí a colación esta acta sin haber resolto esta situación. E por outra parte, non sei se vai a dicir ou non, porque xa comezou o pleno e nada se comentou, pero observamos que nos puntos da orde do día de hoxe hai unha variación moi significativa e que altera o disposto no regulamento de ordenación e funcionamento das administracións locais no que se refire ao discurrir plenario. Non sabemos se é unha errata que se vai subsanar ou non. Nada máis, moitas gracias. Paso a palabra ao señor secretario. Sobre a acta e recurso de reposición. O recurso de reposición sí que é obrigatorio contestalo, a pesar de que moitas veces non se faga por parte da Administración. Sí, teño que sinalar que o plazo de resolución do recurso de reposición é dun mes, sí que está vencido. O plazo para a presentación ou para a entrega dese certificado de silencio administrativo entendo que estás en plazo para a Administración para responder. O certificado, quero dicir, evidentemente, o certificado de silencio non vincula en ningún caso o sentido do recurso, pero toda esta disquisición para mí non ten influencia na acta, quero dicir, o sustento do recurso é a existencia dese acordo. Polo tanto, o acordo ten que subsistir, independentemente do devenir do recurso. En todo caso, tamén entendo e manifesto a miña opinión nese sentido, que o recurso de reposición, si ben non está establecido así na normativa reguladora, na Lei 39/2015, entendo que, de acordo coa última xurisprudencia do Tribunal Supremo, estamos de facto nunha situación de suspensión do acordo, pero da efectividade do acordo, pero non vexo en ningún caso motivo para cambiar a acta, independentemente da estimación, desestimación, ou que pase co recurso potestativo de reposición, porque o acordo non se pode cambiar porque é a base dese recurso. Respecto ao outro, non entendo, non sei se están a referir. Estamos a referir ao punto 5 dos puntos da orde do día de hoxe, o apartado de mocións, polo discurrir tradicional deste pleno e polo que marca o regulamento, sempre despois da actividade de control. Efectivamente, non se reparan, modificouse o formato da convocatoria debido a unha modificación do formato do aplicativo electrónico, que existe un punto independente de mocións. É certo que ese punto independente de mocións debería sempre figurou por parte despois da dación de contas, pero algunha referencia. A mí dame igual, quero dicir, eu tendo a potestade de outra organización do pleno e considero que poden decidir o que consideran. As mocións veñen determinadas
da seguinte forma na normativa de aplicación, que a finalizar a parte resolutiva, antes de pasar a parte de control, por parte da presidencia, farase referencia a segundos grupos ou grupos concelleiros que deben presentar algunha moción. As mocións teñen diversos carácteres, é moi discutible. Entendo que isto debería resolverse cun regulamento orgánico municipal. Neste sentido, vexo igualmente válido que a moción se debata antes como despois da actividade de control. É certo que hasta o momento sí que se batiu posteriormente, pero sí que vexo máis axeitada a normativa que se faga de forma previa. O dito, como consideren. Só unha cuestión máis, os artigos 90 sucesivos do Regulamento de Ordenación e Funcionamento non establecen iso. Sí. Artículo 91.4 do ROF. En las sesiones ordinarias, concluido el examen de los asuntos incluidos en el orden del día y antes de pasar al turno de ruegos y preguntas, el presidente preguntará si algún grupo desea someter a la consideración del Pleno por razones de urgencia algún asunto no comprendido en el orden del día que acompaña a la convocatoria y que no tenga cabido en el punto de ruegos y preguntas. Vale. As mocións teñen o seguinte, ao meu modo de ver, nesto gustaríame argumento por escrito por as distintas consideracións que teñen. As mocións, para min, no ordenamento xurídico existen dos tipos de mocións. As mocións do ROF, que teñen carácter resolutivo, que son estas, e as mocións correspondentes ao artigo 46, se non me equivoco, da Lei de Bases, que teñen carácter de control. Quer decir, cando se aproba o ROF, ese artículo da Lei 7/85 non está modificado, non fai referencia ás mocións. As mocións, estou ano, se non me equivoco, 97, que cando se modifica ese artigo teñen carácter exclusivamente de parte resolutiva. Posteriormente, existen mocións que teñen carácter de control. Para mí, existen dos tipos de mocións, de acordo con ese análise. O ROF establece que as mocións teñen carácter resolutivo, as mocións que teñen carácter resolutivo, e se teñen carácter resolutivo, especialmente cando van incluídas na orde do día. Se teñen carácter resolutivo van incluídas na orde do día, deberían figurar na parte resolutiva. Como é discutible, entendo que o seu sitio adexeitado a falta do Regulamento Orgánico Municipal debe ser o punto incluído entre a parte resolutiva e a parte de control. O dito, isto é unha cuestión de autorización do Pleno, é unha opinión, entendo que está fundamentada, pero o dito poden considerar, non hai por a miña parte ningún inconveniente en que se debate como se fixo hasta ahora ou se cambie. Ben, pola nosa parte non hai problema se queren debatelas como se fixo ata o momento e ata que teñamos un regulamento do Pleno, se lles parece ben. Sí? Pasamos entón a votar o punto 1, a aprobación da acta da sesión anterior. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra? Abstencións? 6. Pasamos ao punto 2 e o expediente 5. 5, certo, sí, perdón. Pasamos ao punto 2, o expediente 2477/2018 de contratacións, e aquí o que traemos é a prórroga do contrato de recollida de lixo por parte da empresa Urbaser. En este caso, vai a presentar o punto o meu compañeiro, o concelleiro Ramiro Fernández. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, pues como ben dixo a alcaldesa, o que traemos aquí é a prórroga que estaba contemplada no contrato, un contrato que supoñía unha duración de 4 anos coa posibilidade de un de prórroga, que o queremos aprobar hoxe aquí. Traemos isto, bueno, pues porque ahora mismo estamos ainda elaborando os pliegos da nova licitación do contrato de basura. Bueno, é un contrato pues, moi farragoso, moi traballoso, necesitamos este ano de prórroga para seguir co servicio con normalidade. Temos que recordar, bueno, o contrato caduca o 15 de xuño, nosotros estamos satisfeitos co servicio que está realizando hasta ahora a concesionaria, por eso, bueno, pues optamos pola prórroga do contrato.
Dicir que os pregos técnicos xa están elaborados, están finiquitados. A verdade que levou moitísimo traballo. Neste caso, pois quero agradecer ao técnico municipal de Medio Ambiente o traballo tanto na elaboración, na axuda que me prestou para a elaboración dos pregos técnicos, así como para o control do servicio que temos hoxe en día aquí en Burela. Eu penso que nas próximas semanas remataremos os pregos administrativos que tamén estamos a elaborar, e esperamos que nas próximas semanas pois, poidamos iniciar o proceso de licitación do novo contrato de basura, que sabemos que é un contrato que vai levar moitísimo tempo, pois son contratos normalmente litixosos, e que hai que tratar con moito cuidado e facelos con moita precisión para que non haxa ningún tipo de problema. E xa digo, esperamos que nas próximas semanas pois teñamos xa feitos os pregos de administración, e mentras pois queremos pois usar este ano de prórroga de contrato que xa viña contemplado no contrato, e por eso solicitamos hoxe aquí ao pleno pois ese ano de prórroga. Señor Rouco. Sí, moitas grazas. Por desgracia, xa nos estamos empezando a acostumar a que se nos trate de desinformar nas comisións informativas, é que este goberno adopte a vía cómoda, que non é precisamente a mellor para a veciñanza, en relación aos contratos do sector público. Por que dicimos isto? Que se nos trata de desinformar. Na comisión informativa do pasado xoves, con respecto a este expediente, parte dos membros deste goberno bipartito fixeron unha serie de afirmacións que non eran certas en relación á prórroga do servicio de recollida do lixo. Algún dos membros gobernamentais dixo que había que prorrogalo porque sí, que o estipulaba o contrato asinado hai 4 anos, algo que é totalmente falso. Non existe obrigatoriedade de prorrogar este contrato por varios motivos. Primeiro, non hai ningún tipo de solicitude por escrito por parte da empresa contratista na que se solicite dita prórroga. Logo, dá a sensación de que, lonxe do indicado pola alcaldía, de que esta empresa non ten interese. Hai ben pouco vostedes prorrogaron un contrato de servicio do servicio da auga, no que a propia empresa manifestou por escrito o seu interese en que se levara a cabo dita prórroga. Segundo, o goberno bipartito, que parece ser o interesado na prórroga, polo que aquí se acaba de mencionar, non tivo a dilixencia de estipular por escrito con 2 meses de antelación, tal e como marca a lei, a necesidade desta prórroga. Deste xeito, a empresa sí estaría obrigada a realizar dita prórroga. Terceiro, de querer facerlle cumprir á empresa con un 5º ano de contrato, de forma obrigatoria, xa se houbera proposto nas bases de contratación este feito, e non sería un 4 máis 1, 4 de contrato máis 1 de prórroga, senón que serían 5 anos de contrato, algo que sería perfectamente legal. Cuarto, non debería de ser obrigatoria a prórroga do contrato porque a empresa non está a cumprir, a diferencia do que acaba de decir o tenente de alcalde, de forma exemplar co contratado no seu día. Baixas de operarios que non se cobren, operarios que cumpren con funcións que non figuran dentro do seu cometido, dobre facturación de horas de maquinaria cando a mesma nese horario debería estar única e exclusivamente no Concello de Burela, etc. Todo isto xa foi denunciado ao longo do mandato anterior por este grupo municipal, aportando a documentación correspondente. A propia alcaldía, se non fora por todo isto xa, recoñeceu na comisión informativa de hai unha semana, e cito, temos que estar moi encima deles. Dixo iso, temos que estar moi encima deles. Unha empresa dilixente non necesita dunha supervisión tan exhaustiva. Se cumpre cos súas funcións, como debe. Como acabamos de escoitar motivos para prorrogar o contrato do servicio, o que se dice, a velos non nos hai moitos. Mas ben todo indica o contrario, que non se lle debería de levar a cabo dita prórroga. Cal é, pois, o motivo polo que este goberno quere prorrogar o contrato do servicio de recollida do lixo e limpeza viaria? Pois acaba de apuntalo o tenente de alcalde. É sinxelo, a deixadez, a falta de traballo. Unha vez máis, o goberno bipartito local mostra as súas carencias, non sendo previsores na tramitación dun novo concurso público. A propia alcaldía o recoñeceu na comisión informativa. Precisamos tempo para elaborar un novo concurso público. Como vostedes non fixeron os deberes a tempo, preferindo traer a pleno cuestións que ao mellor non eran tan urxentes, agora atópanse con que hai un expediente que sacar para adiante para un novo concurso público e vense na obriga de gañar tempo cunha prórroga que non é per se
obrigatorio. Moitas gracias. Señor Lle- Ben, si, moi brevemente, non sei se hai motivos para a prórroga, hai 3 informes técnicos que avalan a prórroga. Iso parece ser que desta volta esqueceuselle ao señor Rouco, pero si é certo que no expediente hai 3 informes técnicos, un de secretaría, un de intervención e un de informe proposta do responsable do servicio, que é o técnico de medio ambiente, que avalan dita prórroga, non? Incluso no expediente tamén figura a implementación da recollida da fracción resto, coñecido como contador marrón, que a parte está sendo, ao mira moi aventurado a decir con éxito, pero está a recibir con ciburela os parabéns tanto da planta como da planta de Cervo onde se levan os éxitos do contador marrón. É algo que non teño que recoñecer que nós fai 4 anos cando se iniciou este contrato tíamos dúbidas de que se pudera implementar, e é certo que se está empezando a implementar, estás a facer cunha capacidade cando menos razoable, non? Non hai moito máis, hai unha posibilidade dunha prórroga, acabaron os informes técnicos, estáse a traballar nunha nova licitación, para nós iso é o correcto e por iso vamos votar a favor. Moitas grazas. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa, e boa tarde. Boa tarde tamén ao resto de concelleiros, concelleiras, público aquí presente que nos poidas estar seguindo a través da canle de YouTube. Sí, a ver, pois aquí atopámonos nun trámite que é a renovación do contrato coa empresa de recollida de lixo, porque se remata. Recordemos que se aprobou a finales de maio do ano de 2020 con as condicións de 4 anos máis un. Bueno, vostedes mesmos confirmaron de que nin se preocuparon de preparar toda a documentación e todos os trámites para o remate deste contrato, que remata pois agora nestas datas, e entón pois automáticamente pásase a renovar un ano máis a prórroga deste contrato, non? Eu entendo que pode ser moi laborioso, moi o que se queira, pero se aínda se vai a empezar, bueno, xa están os pliegos, dicen, poñémolo en duda. Si van a empezar a tratar este contrato durante este ano, pois volven a confirmar de que nada se preocuparon por el ata toda agora. Ben, pois nada, dentro deste punto, pois dentro deste trámite atopámonos neste punto que simplemente o día de hoxe a aprobación deste punto, pois valga a redundancia, pois un mero trámite, non? A aprobación. Eu entendo que o Partido Socialista como goberno pois este a favor, porque claro, son eles que tiñan que haber traído unha nova licitación para o remate destes 4 anos, non se trouxo, pois automáticamente faise este ano de prórroga, pero o que me sorprende un pouquiño é o apoio do BNG a esta prórroga. Non vou entrar a debater que esteñan contentos, que se cumpla, que se faiga todo de forma maravillosa. O que si vou entrar a debater é que fai un ano, concretamente a finales de maio de 2023, os traballadores desta empresa iniciaron unha folga porque non se estaban a cumprir as condicións laborais que se establecían. O 26 de maio chegouse a un preacordo suspendéndose esa folga no que, bueno, se establecían unhas condicións que casualmente a día de hoxe non se cumpriron. Entón, por eso digo que me sorprende que o BNG pois, apoie esta moción así, cos ollos pechados, cando os traballadores da empresa están pasando por un proceso pois, que nada agradable para eles, persoas que traballan duramente e que non chegan nin aos 1.000 euros mensuais. Claro, despois venos aquí, pois, o segundo tenente de alcaldesa, o señor Fernández, claro, anteriormente vimos de aprobar 16.000 euros anuais que salen perdón, 16.000 euros anuais con unha xornada de 35% das horas, que ven sendo aproximadamente 3 horas diarias e 1.400 euros ao mes, se o dividimos en 12 pagas. Ou o señor Pillado, que cobra 20.000 euros anuais por xornada completa, de dedicación exclusiva, unhas 8 horas ao día, cobrando case 1.700 euros. Claro, explíquenlles vostedes a estas persoas que non chegan aos 1.000 euros
que se vai aprobar a renovación da prórroga por un ano dunha empresa que os ten nesas condicións. Non se cumpriron co que prometeron e que, pois, baixo o meu punto de vista, nesta ocasión, estamos en contra desta renovación da prórroga. E de momento, nada máis. Moitas grazas. Señor Fernández. Ben, vamos a empezar. Como ben dixen antes, o contrato xa contemplaba este ano de prórroga, con lo cual temos a potestade de usala se queremos. E iso que vamos a intentar facer aquí, se o aprobamos entre todos. En todo caso, aquí xa os agorarios de turno xa dicen que a empresa non ten interés en prorrogar o contrato. Bueno, xa se verá. Xa veremos se ten interés ou non ten interés. Vamos a ver en breves. En canto probemos isto, xa veremos se a empresa dice que non quere seguir co contrato ou quere seguir co contrato. Vamos a ver. Pero bueno, aquí canto peor, mellor. Esa é a filosofía que temos aí, que é unha pena, porque ao final aquí estamos todos po mismo. Pero bueno. Que dice que non cumpre a empresa. Bueno, non sei, eu os informes técnicos que teño aquí son referidos por dúas empresas, o sea, por unha empresa de control, máis por un técnico municipal, dicen que evidentemente que hai salvedades que xa se lle comunican á empresa cando suceden e solvéntanse. Critica tamén que teñamos que estar moi encima da empresa. Home, pois entendo que estaremos encima desta empresa como estamos encima da empresa da auga, estamos igual coas empresas que nos fan obras, pois hai que estar encima. Claro que hai que estar encima, pero hai que estar encima de todas. Creo que é o noso traballo estar aí. Eso creo que temos que facer. Siguen menosprezando o traballo dos técnicos municipais, que eso porque poden criticarme a min, o alcaldesa ou ao grupo de goberno, parece ben, pero que menosprecien o traballo dos técnicos municipais, a verdad, non acabo de entenderlo, é unha cousa que usan recurrentemente nos plenos, que non sei de verdad, se algún día Dios non o queira, teñen que estar aquí, xa veremos a ver como é o tema, a ver se esa actitud a teñen que cambiar ou non, porque xa digo que aquí hai xente que traballa, dice o señor Beto que está todo maravilloso. Non está todo maravilloso, non teríamos que estar encima deles, pero non está maravilloso ningún contrato, nin outro, hai que estar encima das cousas. Pois senón, pois... Con respecto ao acordo que teñen os traballadores coa empresa, pois efectivamente teñen un acordo firmado. Teñen un acordo firmado entre a empresa e os traballadores. Supoño que terán mecanismos máis que suficientes se non se cumpriron os acordos que están firmados aquí, porque eu teño un acordo. O acordo é claro. Se non se cumpriron, é moi fácil solucionalo, moi fácil. Os traballadores, supoño que estarán moi ben asesorados e seguro que teñen mecanismos máis que de sobra para facelo cumplir, se non se cumpleu, que eu non o sei. Eu non sei se cumpleu o acordo, se non. Entendo que sí, pero non o sei. E se non se cumpleu, pois non sei por que motivo non se cumpleu. En todo caso, como digo, os traballadores teñen mecanismos máis que de sobra para facer cumplir o acordo. Bueno, dito, en definitiva, estamos elaborando os pregos, este ano de contrato é unha condición que viña no contrato que podemos usar sin ningún tipo de problema, é o que queremos facer, nada máis. Señor Rouco. Sí, moitas grazas. Agradézolle que a próxima vez que fale de desprezos identifique cales foron os desprezos, vale? De desprezos saben moito máis outros concelleiros desta forma, de outras formacións políticas que hai presentes neste pleno, e xo demostraron públicamente. De desprezos xa saben máis outros. Aquí, dentro do Grupo Municipal Popular, todos os concelleiros tratamos con máximo respeto a todo o mundo. A todo o mundo. A todo o día de hoxe non insultamos a ninguén. Non insultamos a ninguén. Algo que se sucedeu con nosotros. O que se dixo é que se tivese un grande interese en renovar o contrato, a empresa houbera presentado un escrito, tal como fixo a anterior empresa concesionaria no último pleno para prorrogar o servizo da auga. Houbera o feito, en tempo e forma. Pode ser que acepte, seguramente, xa o terán máis que falado, pero por escrito non hai nada. Non hai nada presentado. Di o señor Pillado que é o correcto, o que hai que facer agora. Hai 4 anos non dicía o mesmo. Hai 4 anos non dicía o mesmo, como cambia o conto, Hai 4 anos, na primeira vez que se trouxo esta licitación deste concurso, o señor Pillado e o Bloque Nacionalista Galego, representantes, votaron en contra deste servizo, en contra desta adxudicación.
unhas semanas despois de que lles leron a cartilla, dende arriba, cambiou ese voto en contra por unha abstención. En ningún caso aprobou este contrato, en ningún caso. Pero, bueno, supoñemos que, como xa dixen noutra ocasión, cambia moito de estar na oposición a estar no goberno. Cambian moitos criterios para vostedes. Pola nosa parte, podería haber 1000 informes. Non é necesaria a prórroga se quixera facer de outra maneira. Se soubera traballar a tempo, non é necesario esta prórroga. Houberamos tido un concurso público que é o xusto, o razonable, para que poidan competir todas as empresas que así o desexen. Pero non se fixeron os deberes a tempo e agora atópanse con esta problemática. E polo demais, nada máis. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, alégrame moito a referencia que acaba de facer o señor Rouco con respecto á miña persoa e o que aconteceu fai 4 anos. Vostede di que fai 4 anos eu decía outra cousa. Mire, por sorte, foi unha das ventaxas, para as poucas ventaxas da pandemia, é que se comezaron a gravar os plenos. E como están gravados, están en YouTube, pois pódense ver. Entón eu estuve vendo o pleno de fai 4 anos, os dous, no que houve un voto en contra e no que houve un voto favorable. Fíxese vostede aquel día decía que nos servía en bandexa a recuperación do servicio para o Concello. E agora fala dun concurso público. Ao mellor non somos nós os que cambiamos o discurso. Ao mellor alguén se está precipitando. Porque, claro, como moitas veces vostede hai un contacto que se debate, vostede ve a oportunidade para envalentonarse e atacar ao grupo municipal do BNG polas posturas mantidas no pasado. Unha visión, baixo o noso punto de vista, bastante simplista. Mire, por sorte, máis ou menos, os veciños e as veciñas de Burela, a veciñanza, sabe as ideas políticas e a ideoloxía que defendemos nesta organización política. E non imos renegar nunca das nosas ideas. De feito, se fixáramos eso, igual seríamos compañeros de partido, pero, bueno, non vou entrar nisso, non? Pero o que tamén temos moi claro no BNG é que o que nos move é o interese xeral da veciñanza do Concello de Burela. E con eso contexto, como xa demostramos dende aquela, no pasado mandato fomos capaces de deixar de lado os posicionamentos e as conviccións e chegar a acordos. Por esta vila, por este país, somos capaces de fazer calquer tipo de sacrificio. Esa é a nosa principal idea. E queremos que iso é o que está empezando a percibir a veciñanza de Burela, que somos capaces de deixar de un lado as discrepancias para tentar chegar a acordos. Eu entendo que vostede teña unha forma sectaria de velo, de tentar impoñer as súas ideas, posto que vostedes xeralmente ou gobernan en maioría absoluta ou ben gobernan cos que son aínda máis sectarios que a vostedes. Son as opcións que teñen, está a saber. Se poden sumar e chegar a acordos con só poden sumar e chegar a acordos con aqueles que o que buscan é destruir todo avance social. E por iso é difícil que vostedes van a entender esa postura que nós mantemos. E logo, por contestar ao que dixo o señor Alberto Eiroa, vostede dixo que entendía que o PSOE votara ou plantexara isto como goberno, pero non entendía o BNG. Vese que o BNG non é grupo de goberno agora. Debe ser que non estamos nós a gobernar tamén. Logo, foi un compendio un pouco de inexactitudes, porque falou do acordo, pero non falou dos acordos, dos prazos dese acordo que con soberanía decidiron os traballadores tomar, e logo falou do que cobra. Eu non sei se entendín ben, porque se entendín ben a cantidade, vostede dixo 1.700 euros que me salían. Pois a mí non me salen esos 1.700 euros, pero, bueno, por sorte vostede non ten nin por que publicalo, nin por que fazer as contas, porque o meu salario é público, pode consultar calquer veciño ou calquer veciña. Entón pode facer as contas perfectamente, pero a min esas contas non me dan. Logo de haber outros ao día xa deixamos por outro tipo de debates, porque, bueno, habrá veces que sí, pero habrá outras moitas veces que non. Pero, bueno, sen máis, en resumidas contas, se o que nos interesa este Concello, nós somos capaces de consensuar e de manter unha boa línea no equipo de goberno. Como digo, temos un mandato moi largo, vaise cumprir un ano, ainda quedan outros 3, e moito tempo para chegar aos acordos que haxe que chegara, para ver como se tramitan e como se levan a cabo os diferentes servicios deste Concello, que para iso é a nosa obrigación. Nada máis, nós, como decimos, estamos a favor. Moitas grazas. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, por rematar con este comentario que ven seguido, señor Pillado, faigo as contas rapidamente. Vostede ten asignado 20.000 euros anuais, que se o dividimos en 12 pagas, non sei se son 12 ou 14, pero vamos a poñer 12,
se lle parece ben, sale a 1.666,46 e un 7 ao mes. Enténdese que a xornada laboral, non vou falar da xornada política, a xornada laboral de calquer traballador está establecida en 40 horas semanais ata o día de hoxe, que se o dividimos en 5 días sale a 8 diarias. Eu sei que vostede está máis tempo traballando que isto, pero xa tomei valores estándars, son 20.000 euros ao ano, en 12 pagas, 1.666, casi 1.700 euros, pode caber o matiz de se son brutos ou netos, e as 8 horas, pois porque son a xornada laboral de 40 horas, que é como está establecida, dividimos e dá 8 horas. Co señor Fernández pasa o mismo, son 16.000 euros anuais, coa salvedade de que traballa un 35% desta xornada laboral, que son 14 horas semanais, e dá un total aínda así de 1.400, bueno, redondeando en 1.400, se quere faigo así rapidamente, tamén en 12 pagas, son 16.000 euros entre 12, sale a 1.333,33 periódico ao mes. Pode caber a salvedade se é bruto ou neto. As persoas que traballan na empresa Urbaser non chegan aos 1.000 euros netos. Vale, entonces, pois, creo que neste punto vostedes poden debatir o que queiran, que os datos son os datos. Ben, o que dixen antes do equipo de goberno, bueno, eu entendino, lóxicamente, vostedes tamén están no equipo de goberno, forman coalición, pero bueno, por que quixen facerse matiz? Pola moción que presentaron hoxe, que tamén presentaron en outras ocasións, porque claro, entendo que como equipo de goberno, que vostede, o Bloque Nacionalista Galego, tamén forma ese goberno, non entendo, será que son eu que ainda non estou moi ducho nestas cousas, non entendo como un grupo que está no goberno presenta unha moción. Preséntena como punto do orde do día. Cal é o problema? O sea, presentan unha moción como se fosen da oposición. Por iso dai a miña dúda. Ben, e volvendo xa máis ao fondo deste punto, non? Dice o señor Fernández que é fácil cumprir o acordo. Pois descoñezo se é fácil ou complicado, eu podo asegurar que ao día de hoxe non está cumprido. Din que era un acordo a longo plazo, sí, eso tamén me dixeron a min, que era para xaneiro de 2025. Para xaneiro de 2025 vai facer 4 anos e 6 meses que a empresa está traballando en Burela sin cumplir esas condicións. Claro, e despois o contrato remata en xuño, o 15 de xuño, dixeron vostedes. O sea, de 5 anos a empresa cumpreu cos traballadores 6 meses. Se eso a vostedes les parece ben, pois son os que mandan, sacarán adiante. Despois explíquenlles vostedes aos traballadores por que tomaron esa decisión. E pola miña parte, como xa dixen antes, e por isto que estou explicando, a nosa postura é en contra deste punto. Moitas grazas. Gracias. Ben, nada, antes de votar, simplemente dicir que gracias ao Goberno do Estado o salario mínimo interprofesional para o 2024 se sitúa en 15.876 euros anuais distribuídos en 14 pagas de 1.134 euros. Dudo moitísimo que unha empresa como Urbaser non este cumplindo isto, co cal non utilice datos ao seu libre antoxo. A data que acaba de dicir tamén é errónea, é xuño do 2025, é un acordo que fai a empresa cos traballadores, co cal é independente desta prórroga, de que houbera un novo contrato ou se faga esta prórroga, e da folga non me fale tampouco, porque asegurolles que eu son bastante consciente da folga, da data da folga, da data do acordo da folga e do 28 de maio que eran eleccións. Sen máis, procedemos a votar. Votos a favor da prórroga deste contrato. 7 votos a favor, votos en contra. 5 votos en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o expediente 992/2024, inventario ou catálogo de bens. Ben, o punto que traemos hoxe aquí ao pleno é unha proposta para facer modificacións do inventario municipal. Existe un inventario de bens que foi aprobado no 2023, en abril, se non recordo mal,
considerando pois, que as entidades locais están obrigadas a rectificar este inventario anualmente, traemos hoxe esta proposta que é basicamente para dar solución a certos problemas que fomos atopando ao longo deste ano, sempre tendo como premisa que a Administración debe defender o patrimonio municipal e que en ningún caso o inventario nin quita propiedades. Cales son estes cambios? O paseo marítimo, no ano 99 figuraba o paseo marítimo comprendido desde o Penoural ata a Praia do Cabaliño, máis ou menos, figuraba como un ben municipal, sin embargo, despois deixou de figurar como tal. Xa, evidentemente, isto xa o falamos con Costas do Estado, e nós por reclamámolo, metémolo no inventario como ben municipal de novo, como aparecía, repito, no ano 99. No cemiterio tamén hai unha superficie que se ven no pleno do ano 23, se estimou unha alegación, neste caso da Comunidade de Montes, e se considerou que se decidía que non se introducía no inventario de bens, que é o lateral, según subides para a área recreativa, e o que queda a man esquerda, que é como un triángulo donde están plantados árbores. A raíz de, bueno, pois dun procedemento de alteración catastral aberto, neste caso coa Comunidade de Montes, e de bastante documentación sobre o cemiterio municipal, detectamos que esa zona formaba parte da fase 2, que habría que construir, e de feito, bueno, temos documentación que dice e describe como fase 2 a que non está construída, que é no cemiterio municipal, se cruzades unha porta que hai xusto detrás da capilla, sería esa fase que non se construiu todavía, e esta parte sería para aparcadoiros laterais do cemiterio, previstos tamén para o proxecto da fase 2, por eso decidimos volver a incluílo, xa que consideramos que foi un erro. Temos tamén un baldío na calle do Cam. Esta foi unha reclamación por parte de unhos veciños, xa que é un baldío que dá servicio a varias vivendas. Na aprobación do 23 poñíase como que todo era municipal, e non é verdad. Estes veciños teñen razón, co cal revertimos esa situación a favor dos veciños en cuestión. Despois hai un camiño que está no Perdouro, onde está a rotonda, onde está ahora o Eroski, a antigua conserveira, que é o camiño da Maravilla, que antes existía, ao construir a rotonda xa desapareceu un anaco, e agora quedaba no inventario outro anaco que non existe, entón modificamos eso tamén, e na Avenida da Mariña hai tamén unha especie de baldío, calle, que dá acceso a varias vivendas. No Correo Vello, según colledes a Avenida da Mariña, a man esquerda, era un reclamo tamén deses veciños que o convertíramos ben municipal, pois para poder ter un mantemento que reclaman desde fai tempo, e decidimos introducilo. Son os 5 cambios, isto é o que traemos hoxe aquí. Repito, o inventario é un documento vivo, que nós hoxe traemos isto aquí, pero sempre hai unha exposición pública, hai 2 meses de alegación, e nós podemos ter razón ou non, pero é a nosa proposta para o día de hoxe. Sen máis, señor Rouco. Sí, moitas gracias. Dende o Grupo Municipal temos claras varias cuestións. Parecenos razoable que, de atoparse erros na documentación da Administración local, sexa cal sexa, se corrixan. Mas neste caso estamos a falar dun documento que tardou máis de 2 anos en elaborarse e polo que se puido ter máis mimo. E puidose tratar con máis cuidado. Tiveron tempo a tempo para preparalo e para ter en conta todas as cuestións que agora se están a revisar. Por que dicimos isto? Porque a maioría das modificacións xa se puideron ter feitas na primeira presentación do mesmo, se houbera realizado unha labor exhaustiva na elaboración do inventario e se houbera tido en conta as aportacións dos veciños. Creemos que das 5 modificacións a maioría son de xusticia.
E como xa dixemos, ben puideron ser incluídas xa hai tempo. Sen embargo, hai unha que está no lote, unha modificación que está incluída dentro destas 5 que plantexaron, que nos suscita certas dúbidas, non só polo que indica o informe de intervención neste sentido, senón tamén de secretaría neste sentido, senón tamén polas pretensións do goberno local bipartito, cando a administración catastral xa lles dixo que non en diversas ocasións, concretamente en dúas. Estamos a falar das pretensións deste goberno sobre os terreos que circunvalan o cemiterio. Acaba de mencionalo a titular da alcaldía. Segundo se nos informou, este goberno local xa tentou ata en 2 ocasións cambiar a titularidade catastral de ditas fincas e ata en 2 ocasións o catastro lle dixo que non. Díxolle a este goberno local que a titularidade destes terreos era da comunidade de Montes Veciñais de Burela. Tal é como reza no rexistro da propiedade, dende o ano 2006. Se vostedes queren incorporar uns terreos que consideran que son do Concello, primeiro terán que demostralo. Algún órgano ou administración independente lles terá que dar a razón. Isto non é unha república bananera na que o cacique de turno fai o que lle dá a gana. Isto é unha democracia consolidada na que hai que demostrar a titularidade das propiedades antes de apoderarse delas. Por certo, falou o señor Pillado de sectarismo. Sabe que lle dixo a sartén ao cazo? Apártate de mí, que me chiscas. Moitas gracias. Señor Pillado. Grazas, vou comprar un contador para ver as veces que se refira a min o señor Rouco sin comelar nin bebela, pero bueno, non pasa nada, supoño que a parte do xogo político do debate. Ben, volvendo un pouco ao rego, co tema de inventario, bueno, planteixase unha serie de correccións ou rectificacións ao inventario con informes pertinentes e abres un período de alegacións. Entón comprobamos que o inventario é un documento flexible vivo, como dixo a alcaldesa, que se vai adaptando á realidade da vila e ao que vai acontecendo e no que se ten de man a participación da veciñanza, polo tanto, nós estamos de acordo con esta corrección e pois, o noso voto favorable. Moitas grazas. Señora Eiroa. Sí, gracias, señora alcaldesa. Ben, entendendo o trámite, pois súrxeme un par de preguntiñas sobre os puntos que comentou. Comentou que o paseo marítimo aparecía dende o ano 99, entendo que 1999, e que deixou de estar neste inventario e agora pois solucionase esa problemática. E a pregunta é, cando deixou de estar esta finca, esta parcela, bueno, non sei como lle podemos chamar, no inventario municipal e o motivo de por que non aparecía no noso inventario, non? No punto este que estamos, no segundo punto, ou concretamente a finca da comunidade de Montes, vale, pódese entender, como ben se explicou, de que simplemente porque aparezca no inventario non cambia a titularidade da finca, entón gustaríanos saber o motivo de por que esa finca se mete no inventario. Moitas grazas. Ben, en canto a cando deixou de desaparecer, o sea, cando desapareceu o paseo marítimo, a verdade é que o descoñezo, sabemos que no 99 sí que aparecía, non sei se o señor secretario é consciente de despois cando non apareceu. A mí non me constan cambios no inventario anterior, no inventario que estuvo vixente en torno ao 99 e a aprobación definitiva do último inventario, dicir, en maio do ano 2023, entón entendo que, dado que non houve cambios no inventario do ano 99 hasta 2023, que quedou derogado por o novo, que foi no 2023 cando non se inclúe. Ben, repito que o inventario é un documento vivo e cando se toman decisións, evidentemente, en base á documentación. En base á documentación, non se toman alegremente como se pretende aquí trasladar. No caso do cemiterio parroquial, todos sabemos que é un tema complicado que me gustaría expoñer de maneira fácil, pero esta alegación, este conflito que hai coa comunidade de Montes non ten que ver que probablemente a comunidade de Montes poida ter aí terrenos, sí, pero nós como concello, sin ningunha documentación, como ben dixo, sin ningún
dictamen, pois probablemente dun xuiz ou dunha xueza que diga e determine que efectivamente eso é da Comunidade de Montes, o Concello, nós estamos aquí para velar polo patrimonio do Concello, igual que a Comunidade de Montes neste caso está para velar polos bens da Comunidade de Montes, pero nós coa documentación da que dispoñemos non estamos, non podemos de repente, no, isto non é noso. Por que? Esta alegación que o Concello fai neste procedemento de alteración catastral, simplemente poido ler así algún apunte, di, o patrimonio público de solo constitúe un patrimonio separado dos restantes bens, cuya finalidade é obter reservas de solo para actuacións de iniciativa pública, facilitar a execución do plan, contribuir á regulación. Segundo, Burela era unha parroquia do Concello de Cervo ata o ano 95, cando se segregou do mesmo, formando un municipio independente. Sendo Burela unha parroquia do Concello de Cervo, foi cando se iniciaron os trámites para a construción do cemiterio Sito en Burela. No pleno do 26 de setembro do ano 84, adoptouse un acordo para autorizar a Construcción Esmón SL para levar a cabo a adquisición de terrenos con destino á construcción do cemiterio en Burela. En este documento achéganse varios informes técnicos, varios mapas do cemiterio, achéganse escritos asinados que efectivamente dicen Construcción Esmón SL non fará obra algunha nos terreos que no proxecto se describen como fase segunda e que tampouco procederá a facer obras nos aparcadoiros laterais do cemiterio, así mesmo previsto no proxecto para a fase segunda, que é este terreno do que estamos falando. Entón, a raíz deste documento, deste procedemento, é cando nos damos conta que a superficie que en aquel momento se compra, Construcción Esmón proponlle ao Concello de Cervo comprar eses terrenos e construir nichos, evidentemente, ao vender eses nichos é como Construcción Esmón pois generaba ese diñeiro para revertir esa inversión. Ese terreno, ese acordo, o Concello de Cervo acepta-o, fala dunha superficie de 28.800 metros cadrados de terreo e con todo o que eu teño en este informe técnico, que é o que nós presentamos a esa alegación, temos que velar porque este terreno, que é o que, non sei se se ve, que é o lateral que temos aquí, é que según dicen os documentos dos que dispoñemos, porque incluso fomos ao Concello de Cervo pedir todo o necesario para poder alegar, está claramente determinado, según estes documentos, que pertenecería a ese acordo desa segunda fase para aparcamentos. É o que digo, nós temos que velar polo patrimonio do Concello, evidentemente a Comunidade de Montes ten que velar polo patrimonio da Comunidade de Montes, pero non pode ser o Concello que decida con todo isto na man deixalo estar como estaba. Volvo a repetir, nós evidentemente estamos abertos e dispostos a que eso se solucione da mellor maneira, porque o tema do cemiterio é complicado e todos o sabemos. Non sei se... Sí, señor Rouco. Sí, moitas gracias. O Concello debe defender a propiedade municipal. Estamos todos de acordo. Pero non sería mellor que antes un organismo independente lles dixera que realmente son propietarios diso? Vostedes recurriron ao catastro en 2 ocasións e o catastro dixolles que non. Foron ao registro da propiedade, intentaron modificalo por outra vía antes de incluílo no inventario municipal, porque é sorprendente que se trate de incluir no inventario municipal algo no que non se ten a seguridade de que seña propiedade dun, neste caso, da administración local do Concello. Non hai ningún organismo que lles dixera isto é propiedade súa. Teñen uns documentos que din que demostra esa propiedade. Pero, repito, hai outras vías para recoñecer a propiedade e vostedes non as están a seguir. E as que intentaron seguir a través do catastro, ata en 2 ocasións, non unha, senón 2 veces lles dixo que non. O Concello nesta modificación que plantexa pretende apropiarse de terreos que non ten acreditados. Ata o día de hoxe non ten acreditados.
Pretende apropiarse de terreos que xa lles dixeron que non en ata 2 ocasións. O catastro, na xerencia territorial do catastro. Pretende apropiarse de terreos que figuran a nome da Comunidade de Montes no rexistro da propiedade, repito, cando menos dende o ano 2006. Pretende, pola vía de feitos consumados, apropiarse de terreos claramente que son dos veciños de Burela, ou cando menos de parte dos veciños de Burela, pola vía de feitos consumados. O Concello non rectifica os erros dos que xa é coñecedor, porque xa llo explicaron. Podemos, referíndonos a bens patrimoniais, que son da Comunidade de Montes, e que xa lles ensinaron os títulos de propiedade. Referímonos, por exemplo, ao hórreo ou ao cruceiro. Xa o falaron varias veces. E xa lles presentaron a documentación e siguen insistindo en que son titularidade municipal, cando é da Comunidade de Montes. Un Concello non para de dar bandazos. Primeiro acepta alegacións e despois rexeitas. Non para de dar bandazos. Isto é un bo resumo da xestión da señora López Moreno á fronte do Concello coa connivencia dos seus socios de goberno. Despois non digan que defenden os dereitos dos veciños e veciñas de Burela cando o que fan é desposelos deles, ou, polo menos, o que tratan de facer. Moitas gracias. Señor Pillado. Só recordar unha cousa, todo aquilo que é patrimonio do Concello de Burela é patrimonio de todos os veciños e as veciñas de Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, na súa resposta ás miñas preguntas, entendo que pois foi falando do tema do paseo marítimo, que foi dende 1999 ata 2023, que sí que figuraba esta finca, este solar, no inventario municipal, e foi despois da modificación de 2023 cando deixou de aparecer. Entendo pois que sería por un erro, non sei que erro poido ser, porque esa parte non me contestou, pero bueno, poñamos que foi por un erro, deixámolo aí. Vale, neste punto, pues ahora traese aquí para solucionalo, cousa que nos parece ben. Quizás nos parecería mellor que se trouxera antes de que do tema este de que a cofradía solicitara a instalación dun monumento no paseo marítimo, porque igual a resposta dentro do Concello pues seguramente fose distinta. Pero bueno, isto xa son opinións miñas que lanzo así ao aire. No tema da finca da Comunidade de Montes, bueno, entendo que a miña pregunta de cal é o motivo de por que se mete, entendo pois que a súa resposta é porque vostedes consideran que ten que ser así e que ata que non exista unha sentencia judicial, pois vostedes farano desa forma. Eu dubido moito que, aínda que exista unha sentencia judicial, se modifique a súa posición, porque, bueno, temos outras sentencias judiciais, como pode ser o tema de Torrentes, que lles obriga a facer a liquidación, que eu estimo que ahora mismo rondará o 1,5 millón de euros, aproximadamente, porque xa fai un ano era sobre 1.200.000, entendo que cos intereses, bueno, igual non chegou ao 1,5 millón, pero por aí andará, e que aínda, pois, non executaron, porque ou porque, bueno, eso sábeno vostedes, non? Ben, pola miña parte, neste punto, nada máis. Moitas grazas. A mí o que me fai moitísima gracia é que vostedes disparan e despois preguntan. Independientemente de que o paseo pase a ser de titularidade municipal, hai que pedir informes sectoriais, en este caso a Costas, e o Concello é que non ten nada que ver con eso da cofradía que estaba vostede a dicir. Pero bueno, o de no 2023 que non aparecera, pois sí. Claro, pois foi un erro, non apareceu no inventario, foi un erro, por eso se trae hoxe aquí, e na presentación previa xa dixen que o que se pretende é facer unha corrección de erros, sen máis. Non vai ser a última palabra que nós traigamos ao inventario esta proposta. Evidentemente non é a última palabra sobre este tema, non solamente coa Comunidade de Montes, senón tamén con Puida SL, que no cementerio temos, bueno, como algúns, polo menos dos que estamos nesta sala sabemos, temos bastantes temas abertos aí. Señor Rouco,
eu aquí estou para velar pois, polos veciños e veciñas de Burela, na súa totalidade. E vostede hoxe aquí pois parece que soamente por unha parte. Non temos ningún tipo de interés de adueñarnos e repito, o inventario non outorga nin quita propiedades. Isto xa o empecé dicindo ao principio porque como xa sabía por onde me iba a vir. Esta petición que fai a Comunidade de Montes, que pode ter razón, é o que digo, pero nós non temos a documentación necesaria para nós, eu en este caso, decidir sí. Vamos decidir que a segunda fase do cementerio parroquial, máis ese lateral, máis parte do camiño municipal, máis parte do camiño que sube á área recreativa é da Comunidade de Montes. En base a que? Eu teñome que ceñir a documentación que teño no Concello a día de hoxe, e sen máis, hai ese conflicto que se resolverá, pois probablemente teña que ser polo complicado que é, pola documentación que hai por agora encima da mesa, pois probablemente terá que ser un xuiz o que determine, porque é un tema moi complicado, moi pesado, no que eu invitos a ver este expediente, poden pedir acceso, é o expediente 2742/2023, poden pedir acceso por rexistro, porque a verdade é que merece a pena ler o que contén, ver os mapas, ver toda a documentación que había no Concello de Cervo, a documentación da que dispoñemos no Concello de Burela, ver que era de Vilastrofe, que era de Burela, e ver todo o que se firmou e todo o que se fixo en base a esta documentación, pois o que nós intentamos velar bueno, pois polo ben neste caso, pois de Burela e dos veciños e veciñas de Burela, sin, insisto, dictaminar en ningún caso que teñamos a razón absoluta, pero é a posición que debemos adoptar. Sen máis procedemos a votar o punto. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra? 4. Abstencións? 1. Moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o expediente 838/2024, que é a aprobación da ordenanza de administración electrónica. Aquí, no Concello de Burela, existe unha ordenanza de administración electrónica que é do ano 2011 en base á lei do 2007. O que traemos hoxe aquí é simplemente adaptar o que xa se está facendo na realidade en base á lei 30/2015 do procedimento administrativo. En realidade non aporta nada, quero decir, na actualidade o Concello de Burela xa está facendo eso, pero é certo que do mesmo xeito que estamos intentando, bueno, pois mirar todas as ordenanzas que ten o Concello, sobre todo aquelas que quedaron demasiado antigas, actualizalas, derogalas ou modificalas, pois esta era unha que tamén tiñamos pendente. Insistir en que non significa en ningún caso que todo vai a ser electrónico, eso non é o que di esta lei, que toda persoa física pode seguir vindo ao Concello e será atendida sempre con documentación en papel. E sen máis, en principio, paso a palabra ao señor Rouco. Si, moitas grazas. Nesta ocasión será a miña compañera Encarnación Bernal quen expoña a nosa postura. Buenas tardes. A propósito de esta ordenanza, es cierto que no supone ninguna novedad, pero resulta bastante decepcionante porque, bueno, aparte de no resultar no aportar ningún valor nuevo, tiene carencias y deficiencias que pueden dar lugar a problemas de interpretación y de aplicación, incluso a problemas de incongruencia respecto a lo que sería la normativa básica, incluso de la jurisprudencia. En cuanto a su objeto, se dice en el artículo 1, incluso en la memoria, que de lo que se trata con esta norma es de adaptar
el marco normativo local a la Ley 39/2015 y la Ley 40/2015 y el Reglamento de Desarrollo, pero la verdad es que si uno lee la ordenanza no es cierto. No hay aquí ningún tipo de adaptación, sino más bien una desafortunada transposición. La obligación que hay de implantar la administración electrónica sí que es cierto que es una obligación legal que viene impuesta por esas dos leyes. Esas dos leyes tienen un carácter básico y son de aplicación al conjunto de las administraciones públicas territoriales, o sea, el Estado, las comunidades autónomas y las entidades locales. Contar con una ordenanza de este tipo permitiría a la entidad local adaptar esta regulación básica a las peculiaridades organizativas y de funcionamiento de la administración local. Hay que tener en cuenta que esas dos leyes entraron en vigor el 2 de octubre de 2016. O sea, han pasado ya casi 8 años. Ha habido tiempo sobrado de hacer un trabajo casi exhaustivo. Pero si se lee la ordenanza, pues no se ha hecho eso, no se aporta nada nuevo, no se aporta nada que no tengamos ya en la legislación básica, que además es de aplicación directa. No añade ningún valor a lo que sería el proceso de implantación de esa normativa básica. No se ha hecho ninguna adaptación a las peculiaridades del concello de Burela y se ha perdido, en nuestra opinión, una ocasión preciosa para adaptar precisamente esa normativa básica del Estado a las peculiaridades de este concello. Y más que nada para reforzar lo que sería la seguridad jurídica en las relaciones entre la administración y las personas, los ciudadanos. Y así cubrir posibles lagunas operativas en el proceso de implantación. Eso no se ha hecho. Lo que se ha pretendido es, pues, hacer algo de tal modo que parece que si tenemos ordenanza de administración electrónica ya está todo solucionado, pero nada más lejos de la realidad. Y bueno, pues si de esta manera es como se pretende cumplir el plan normativo, pues la verdad, pues para ese viaje no hace falta alforja ninguna. Es preferible aprobar una ordenanza con pocos artículos, pero buenos, concretos y que resuelvan problemas, y completar el diseño del modelo de implantación, instrucciones, protocolos y circulares, que aprobar pues una ordenanza como esta al peso. Realmente, la verdadera, si uno lee bien la ordenanza, la verdadera finalidad la encontramos no en el artículo 1, sino en la disposición adicional tercera. ¿Por qué lo digo? Porque si se lee ahí, se ve que se recoge una habilitación a la alcaldía para que haga usted lo que quiera. O sea, es una habilitación para hacer lo que usted quiera. Bueno, a mí eso no me sorprende, la verdad. Pero realmente esa es la finalidad, la habilitación a la alcaldía para hacer lo que usted quiera. Y a mayores, ese afán de control de la alcaldía se ve reflejado a lo largo del articulado de la ordenanza. Les voy a citar unos cuantos. Artículos 6, 7, 9, 11, 19, 22. Ahí se menciona expresamente. ¿Vale? Se dice en la memoria que en la actualidad ya se cuenta con las herramientas tecnológicas necesarias. Pero vamos a ver, una adaptación y una implementación real no basta con contar con las herramientas tecnológicas. Hace falta pues una modificación de los procedimientos y de los trámites de esta administración. Eso también lo dice el informe de Secretaría. Es más, en la memoria, en el apartado de retos en la implantación de la ordenanza, se afirma que está pendiente de realizar una serie de cosas y justamente, precisamente, eso es lo que se tendría que haber concretado y solucionado en la ordenanza.
no dejarlo para después, para que usted, en base a esa habilitación que viene en la disposición adicional, pues haga usted lo que quiera. En el artículo 16, en el punto 3, encontramos, hay una serie de supuestos que pueden dar problemas, desde luego. En el punto 3 se recogen una serie de supuestos en los que la administración municipal dice podrá, insisto en ese verbo, podrá rechazar los documentos electrónicos que se presenten en las circunstancias que allí se mencionan. ¿Qué circunstancias son? Bueno, la A podría ser razonable, cuando haya un código malicioso que pueda infectar, vale, puede ser razonable. La B, esa sí que puede dar problemas, y problemas importantes, porque se habla de cuando no se cumplimenten los campos requeridos como obligatorios o cuando tengan incongruencias u omisiones que impidan su tratamiento. O sea, son supuestos tan amplios, y teniendo en cuenta que bueno, que todo el mundo pues no es tan hábil como para relacionarse de manera electrónica con la administración. Son campos tan amplios, incluso puede que ocurra algún supuesto en el que ni siquiera dependa de la voluntad de la persona en cuestión que se vea afectada, que queda en manos de la administración, porque insisto en el verbo podrá, o sea, depende de lo que decida la administración, el que ese documento se acepte o no, porque se dice podrá rechazar. En el punto 4 se dice que se informará de esa deficiencia al afectado, se le explicarán los motivos y si fuese posible, cuando fuere posible, de los medios de corrección. Y ahí nos hemos quedado. Pero es que no se recoge ningún plazo para que pueda subsanar ese defecto, que en muchos casos pues podría ser subsanable. Porque si se trata de rellenar los campos que no se han rellenado, se le ha olvidado a alguno poner alguna cosa, o hay alguna incongruencia, alguna omisión que tampoco fuera relevante, en fin, no se recoge ningún plazo para subsanar ese defecto. Eso le puede provocar indefensión al administrado, porque eso le puede implicar pérdida de plazo, pérdida de posibilidades de actuación, incluso posible pérdida de derechos, porque claro, si no se le tiene por presentar el documento, pues puede causarle verdadero trastorno. Incluso podría darse, pues, ¿por qué no? Podría darse, si cabe, hasta un conflicto de intereses, sobre todo cuando se trate de escritos que los administrados presenten y que sean contrarios a las posturas que mantenga la administración. En ese caso, claro, evidentemente, si la administración puede rechazar el documento, se convierte en juez y parte. ¿Qué decisión adoptará la administración? ¿Aceptar ese documento? ¿Concederle por obra y gracia del Espíritu Santo un plazo que no viene en la norma para que subsane un defecto que no le interesa a la administración que se subsane porque va en contra de los intereses que mantiene la administración? Yo no lo veo. Artículo 17. En ese artículo, en el último párrafo, se recogen otros supuestos, en el supuesto de que ocurra una incidencia técnica imprevista o una actuación planificada necesaria de mantenimiento técnico que imposibilite el funcionamiento ordinario del sistema o aplicación que corresponda al registro electrónico. Vale, en esos dos supuestos se prevé lo mismo que acabo de decir antes. O Concello poderá determinar una ampliación dos prazos non vencidos. Insisto otra vez en el verbo podrá. Esto es importante, el verbo que se utiliza, podrá. ¿Qué quiere decir eso? Que queda otra vez en manos de la administración el decidir si amplía esos plazos o no. O sea, queda a su voluntad. Con todos los respetos, entendemos que eso
eso va en contra o sea, hay una interdicción de la arbitrariedad de los poderes públicos y de la desviación de poder. O sea, no puede quedar en manos de la administración tomar esas decisiones, porque eso puede provocar inseguridad en el ciudadano, como he dicho antes, y máxime cuando se trate de ciudadanos que están obligados a relacionarse de forma electrónica con la administración, porque hay algunos que sí, que están obligados, incluso personas físicas. Hay personas físicas que ya por ley están obligados a relacionarse de manera electrónica. Entonces, si por lo que sea, digamos que estamos haciendo tareas de mantenimiento, digamos que hay, pues es que esos supuestos en concreto, esos, no dependen de la voluntad del administrado, son ajenas totalmente a su voluntad. Si dejamos en manos de la administración el decidir si se amplían o no los plazos, volvemos a ver a lo que acabo de decir antes. Se le puede causar indefensión al administrado, le puede conllevar el perder trámites, plazos, derechos, y a mayores es que no se recoge en el precepto ninguna otra alternativa, porque si hay alguna incidencia o hay alguna tarea de mantenimiento que no depende de la voluntad del administrado, pongamos una persona que está obligatoriamente tiene que relacionarse vía electrónica, no depende de su voluntad y no se ofrece en la norma otra alternativa, como por ejemplo una posible presentación en estos supuestos en papel, que se le permita presentarlo en papel, o que en vez de utilizar el verbo podrá, se utilice el verbo se ampliará, o sea, ya como una obligación, porque realmente eso no depende, esas incidencias no dependen del administrado, pues la verdad, entendemos que así se le causa, aquí hay mucha inseguridad jurídica y pueden darse problemas graves en la práctica, sobre todo en las personas físicas que no estén habituadas a relacionarse de manera electrónica. Artículo 20. En el artículo 20, en el punto 2, se dice que las personas físicas, sin distinción, vamos, en general, las personas físicas podrán elegir en todo momento, insisto en eso, en todo momento. O sea, que se engloba todos los supuestos que uno pueda pensar, en todo momento. Si eligen si se comunican con el Concello a través de medios electrónicos o no. Vale, hasta ahí bien. Pero en los puntos 4 y 5 se obliga a todas las personas, también sin distinción, a todas las personas que se encuentren en esos supuestos, y son muy habituales en el Concello, que pretendan ingresar o acceder a los cuerpos o escalas de personal funcionario laboral de este Concello y las que pretendan la concesión de ayudas y subvenciones. Esas personas, que son físicas, que según el apartado 2 se podrían elegir en todo momento si se relacionan electrónicamente o no, pues en el punto 4 y 5, se les obliga a utilizar los medios electrónicos. Bueno, esos puntos que están redactados de manera obligatorio, incluso aunque le afectarían a las personas físicas, incluso aunque no estén incluidas en el artículo 14, 2 y 3 de la Ley 39/2015. ¿Eso qué problema puede plantear? Consideramos excesivo que se utilice el término obligatorio. Tengamos en cuenta que esos dos tipos de procedimientos son procedimientos que se inician de oficio por la administración. Y eso, utilizar ese término obligatorio, entendemos que chocaría frontalmente con lo dispuesto en el artículo 68.4 de la Ley 39/2015 y de la jurisprudencia del Tribunal Supremo. Incluso en el informe de Secretaría se cita la sentencia del Supremo de 1 de julio de 2021 y entendemos por lo que la cita, porque esa sentencia crea doctrina sobre la aplicación de ese artículo y dice que no resulta aplicable, o dicho de otro modo, resulta aplicable a la fase inicial de los procedimientos administrativos iniciados a instancia del interesado.
o sea, no a los iniciados de oficio por la Administración. Entonces, si tenemos en cuenta eso y que ese artículo, el 68.4, dice que se requerirá al interesado para que subsane el defecto de no haber presentado electrónicamente los documentos, que se le requiere para que los subsane. Y en cuanto a plazo, se dice que se entenderá la solicitud presentada a la fecha de la subsanación. Eso también puede provocar graves problemas, sobre todo porque en ese artículo, en esos puntos, no se recoge la posibilidad de conceder un plazo para subsanar. Imaginaros que viene la persona y lo presenta en papel y tiene que presentarlo electrónicamente. Ahí no pone que se le recoja un plazo para subsanación, ni tampoco se recoge qué pasaría desde cuándo se computa la fecha de presentación del documento. Cuando lo presentó en papel, cuando presentó la subsanación, entendemos que esto no es querer rizar el rizo ni mucho menos. Es que los plazos para la Administración son impepinables, vamos, son impepinables. Entonces, si tú tienes que hacer una determinada cosa en un plazo determinado y no lo haces, pues pierdes esa opción. Entonces, es muy importante los plazos y desde cuándo se cuenta. Entonces, en ese sentido, pues volvemos otra vez a lo mismo. Entendemos que se genera bastante indefensión con esa redacción. Máxime cuando en el punto 4 se recoge del artículo 24, que está relacionado, porque habla de las prácticas de las notificaciones electrónicas, una presunción de rechazo del documento, y en el punto 5 pues se dice que la falta de práctica de ese aviso previo de puesta a disposición no impedirá que la notificación sea considerada plenamente válida. En relación con ese artículo 24, entendemos que se podía haber mejorado la redacción. Aunque se venga a decir que la normativa básica, bueno, que es una transposición y tal, vale, sí, pero no deja de ser normativa básica, y para eso están las ordenanzas si es que se quiere realmente hacer una adaptación. Y si tenemos en cuenta que el Tribunal Constitucional en su sentencia de 27 de junio de 2022 considera que la falta de envío de ese aviso electrónico vulneró derecho fundamental de defensa y a ser informado de la acusación del artículo 24.2 de la Constitución, entendemos que en base a esa doctrina y ante lo infructuoso de las comunicaciones practicadas por vía electrónica, la Administración debería de haber desplegado una conducta tendente a lograr que esas notificaciones existiera de alguna manera fehaciente el tener la constancia de que realmente ha llegado a un efectivo conocimiento del interesado, tal y como dijo el Tribunal Constitucional en esa sentencia y en la 63/2021. A través de esa jurisprudencia, el Tribunal pone en valor determinados derechos fundamentales, derecho de defensa, de tutela judicial efectiva, y que exige que la Administración deba de actuar con la diligencia debida y que determinados actos pues quede constancia de que realmente pues llega a conocimiento del administrado, y sería bueno que se hubiera hecho eco de esa jurisprudencia y que esa ordenanza hubiera recogido mayores garantías para los administrados en ese sentido. Y en cuanto a la disposición final, pues la verdad dice entrada en vigor, de eso va la disposición final, y dice que la presente ordenanza entrará, no entrará
en vigor. ¿En qué quedamos? ¿Entra o no entra? O como diría Hanley, he ahí la cuestión. Eso habrá que aclararlo. ¿O es un dilema? ¿Entra o no entra? Luego la segunda parte dice, que también es bastante sorprendente, permaneciendo en vigor hasta su modificación o derogación expresa. Sinceramente, esa afirmación es que de verdad, bueno, voy a calificarla como inútil, ineficaz y carente de relevancia, por decirlo suavemente. Por disposición normativa no se puede impedir o prohibir la existencia de antinomias, porque cabe la derogación tácita. O sea, tú en una norma no puedes prohibir que exista eso. El artículo 2 del Código Civil recoge la posibilidad de que haya una derogación normativa expresa o tácita. Y existe, y se puede dar perfectamente. De hecho, es lo que más la derogación tácita, porque se aprueban normas posteriores que en todo o en parte entran en contradicción con lo dispuesto, y la norma posterior pues deroga la anterior. ¿Vale? Entonces, eso es que, bueno, sobra. Por otro lado, se dice en la memoria que esta ordenanza carece de impacto económico. Pues aquí, por mucho que se hable de los informes técnicos, aquí no hay ningún informe técnico que lo avale, ninguno. Esa afirmación se hace sin sustento técnico ninguno. No hay ningún informe económico que lo avale. Es más, de la propia memoria se desprende que sí que lo hay, sí que hay ese impacto económico. Porque, aunque se diga que se cuenta con todos los dispositivos necesarios, que solo se trata que no solo se trata de disponer de herramientas tecnológicas. Ya hemos dicho antes que hace falta modificar procedimientos y trámites, hace falta personal y medios económicos para eso. Incluso se menciona en la memoria que se cuenta con un contrato menor, que bueno, habría que ver si es menor o no, eso vamos a ponerlo en duda. Que se cuenta con un contrato menor adjudicado para el establecimiento en esta entidad local del esquema nacional de seguridad, respecto del que se dice que ya se está trabajando. Eso evidentemente implica gastos, no nos engañemos. Aunque solo sea por eso, no se puede decir que no tenga impacto económico. Entonces, en base a lo dispuesto en el 129.7 de la Ley 39 de 2015, echamos de menos un informe económico que cuantifique y valore las repercusiones y los efectos. Así las cosas, entendemos que esta ordenanza debería rectificarse en esos extremos que hemos expuesto, por lo menos, porque eso ya es básico. Lo demás ya, bueno, vamos a dejarlo porque es una transposición de la legislación básica y no se ha hecho la adaptación, pero bueno. Pero en esos extremos sí entendemos que debería de rectificarse y mejorarse para que realmente obedezca una implantación real de la administración electrónica y no se cause ninguna indefensión al administrado. Nada más. Señor Pillado. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, vexo aquí na comunicación da convocatoria para a parte resolutiva, vese que agora foi a parte legislativa tamén do pleno. Ben, vemos, como xa se dixo, que a adaptación da ordenanza á lei é unha adaptación da ordenanza á lei do 2015, que non vai ter moitas consecuencias para o normal funcionamento da entidade local, mas será adaptarse ao marco legal, posto que o Concello xa conta cunha boa situación neste eido. Ora ben, teño que dicirlle, señora Encarna Bernal, que é vostede sumamente hábil, porque é capaz ao mesmo tempo de estenderse case infinitamente, e logo ten unha capacidade de síntese que xa quixeran o común dos mortais, porque é capaz de resumir a disposición adicional terceira, que é de 4 líneas, dicindo que a alcaldesa pode fazer o que lle dá a gana. Pois pareceme que xa quixereu para min moitas veces esa capacidade de síntese, non? Eu, máis que nada, por distender un pouco,
Eu estaba aquí cando non había nin gestión nin en sede electrónica. Eu non son o máis maior, pero sí que son o máis veterano deste pleno, e recordo que incluso nos fixaron formacións co resto de traballadores do Concello e con profesionais, os grupos políticos con profesionais que viñan explicarnos o funcionamento das ferramentas, como gestiona, e tamén había veces que notábamos algún erro, comunicámoslo, e como había boa fe, boa intención, pois non había ningún problema, solucionábase, e intentamos entre todos pois que tanto gestiono como a sede electrónica, a administración electrónica, un pouco eso, e intentar mellorar, e se for implantando cada vez máis, e agora, pois, é unha parte fundamental do día a día do Concello, non? E quero aproveitar este punto de orde do día para mostrar o meu agradecemento ao inxente de traballo que fai unha persoa que, pois, entre aspas, que é un integrante deste pleno, que non se ve, pero que é o que fai que nos vexan dentro das casas, que non é outro que o informático do Concello, que está sempre nos plenos, é o que pon todo a punto, é o que fai, pois, con respecto a gestiona, o que nos saca moitas veces de moitos apuros, e por iso quero lle agradecer o seu traballo, e nada máis, por agora estamos a favor desta. Señora Iroa. Sí, gracias, señora alcaldesa. Ben, eu, pola miña parte, neste punto, non teño moito que engadir ao que xa dixo a señora Bernal, que puntualizou espléndidamente cada punto que pode crear ou xerar dudas en torno á aprobación desta ordenanza. Lóxicamente, despois cada quen tomará eses apuntes ou non nos tomará para seguir con estes trámites, polo que pola miña parte non teño nada máis que engadir. Moitas grazas. Ben, mentras expoñía todas esas melloras que teremos en conta, por suposto, eu busquei a publicación no BOE da Lei 39/2015 e se buscan co buscador a palabra podrá, aparecen 209 veces a palabra podrá na Lei 39/2015. Xa comecei a exposición dicindo que non era unha ordenanza orixinal, que simplemente o que estamos facendo é adaptándonos a esa lei, a 39/2015, teremos en conta o que nos acaba de trasladar para posibles melloras, xa que as ordenanzas poden modificarse e mellorarse e volver a traer, pero considerábamos que sí que era necesario, pois polo que dixen ao principio, adaptarse ao que en realidade xa se está facendo, por eso non ten impacto económico, porque ese impacto xa existía antes de fagamos ou non, e trouxéramos ou non, e aprobemos ou non esta ordenanza, é algo que no Concello de Burela xa estamos traballando. Sobre os plazos, todos os procedementos teñen un prazo de subsanación, sexa o outorgamento de subvencións, os prazos de selección de persoal, non é na ordenanza propiamente na que se vai a determinar os prazos para a subsanación, xa que todos os prazos que saen no Concello xa conteñen eses prazos. E o que sí que me fixo moitísima gracia é o de que supón que non intentamos rizar o rizo despois de toda a súa exposición, porque nós, desde logo, sí que actuamos, como dixo o meu compañeiro Mario Pillado, de boa fe e con boa intención, e o que se fai con esta ordenanza é simplemente, ratificar o que xa se está facendo, seguir axudando aos veciños e veciñas en todos os procesos, sexan electrónicamente ou, como dicía ao principio, en papel, xa que se continúa facendo así, sobre todo, pois eso, para persoas físicas e aqueles que máis o precisan sobre todo. De todas formas, teremos en conta estas melloras. En canto a esa errata que sí que existe na disposición final, sí que pon a presente ordenanza, entrará, non entrará, e o segundo non entrará. Non sei se quere facer algún apunte o señor secretario en canto á derogación expresa ou tácita. Vale. Co cal, pola nosa parte, pola miña parte, nada máis. Señora Encarnación Bernal. Sí, gracias. A propósito de lo que dice la disposición adicional tercera, se me achaca que si hablo muy técnico, malo.
Si intento ser sencillo, malo también. Nunca acierta uno. Si se lee tal cual y dejando tecnicismos al margen, en esa disposición adicional se le habilita a la alcaldía a hacer lo que quiera, se tome como se tome. Y otro ejemplo de ello es, después de todo lo que acabo de decir, que no ha sido poco, que a mí me parece bastante grave, pues no sirve de nada, como siempre, si es que da igual, si es que da igual. Al final se hace lo que ustedes quieran, si es que da igual, aunque diga lo que diga, da lo mismo. Si eso no es un ejemplo práctico de que aquí pues es eso, se hace lo que quiera el equipo de gobierno, pues que venga y lo vea. No estamos hablando, por otro lado, aquí del funcionamiento de las herramientas técnicas, ni de lo que los técnicos aquí con los programas puedan hacer, ni que no hagan un buen trabajo o lo dejen de hacer. No se trata de eso, en ningún momento he dicho eso. Estamos hablando de la redacción y de los posibles problemas que puede dar en su aplicación. Que ya he dicho antes que seguramente se achacaría a que la legislación básica pues está redactada como está, si somos conscientes. Por eso la legislación es básica, para establecer un marco sobre el que trabajar. De ahí lo que he dicho en un principio de la ocasión preciosa que se ha perdido de poder adaptar esa normativa básica y no intentar transponerla de esa manera que se ha intentado y adaptarla a las peculiaridades del concello, y ya aprovechando el viaje pues ampliamos las garantías de los administrados, subsanando pues esas posibles lagunas operativas o concretando un poco más el desarrollo, especificando los procedimientos, en fin, lo que sería una implantación real. Y no podemos dejar para después o para otras normas, incluso a lo mejor hasta de no sabemos qué rango, donde se amplíe el si le concedo un plazo o no se lo concedo, o el si te quiero admitir el documento o no, porque no nos engañemos, si la norma se aprueba como está, las normas están para cumplirlas, tal y como se aprueban, una vez que se publican y se acabó. La norma no está para la cumplo si quiero o si no quiero, porque eso sería tener aquí un problema con la legalidad. O sea, la ley hay que cumplirla desde el momento, tal como esté redactada, esté mejor redactada, peor redactada. Hay que cumplirla tal como está, en sus propios términos. En sus propios términos. Y si la norma no trae plazo o tiene los problemas que acabo de decir, luego la administración lo podrá utilizar en su propio beneficio, perdóneme la expresión, para hacerle la puñeta al administrado, si quiere. Y luego no podrá decir, no, es que no, entonces sí echarán de mano de la ordenanza si le interesa. Y dirán, no, es que el artículo tal dice tal cosa, y ya no habrá remedio. Esa es la realidad. Si lo quieren ver bien, y si no, pues no es que no lo vean, es que ustedes harán como siempre, lo que ustedes quieran, nada más. Señor Pillado. Simplemente, eu non lle dixen que mal, dixo algo así como que se era moi extensa mal, se tiñas capacidade de síntese mal, non lle dixen que mal, eu alabei a súa habilidade. Non dixen que mal, dixen que moi ben a súa habilidade de facer iso. Señor Eiroa. Grazas, señora alcaldesa, nada que engadir. Ben, pois sen máis procedemos á votación deste punto. Votos a favor. 7 votos a favor, votos en contra. 4 votos en contra, abstencións. Unha abstención. Pasamos entón á actividade de control, dación de conta de decretos de alcaldía e de acordos de xunta de goberno local. Non sei se queren comentar algo. Pasamos ao seguinte punto, mocións.
neste caso é unha moción para solicitar á Xunta de Galicia a modificar a Lei 6/2007 de Portos de Galicia para eximir aos concellos e entidades en ánimo de lucro do pago pola utilización dos terreos portuarios que vai a presentar o señor Pillado. Ben, como xa o di o título da propia moción, pois é un pouco para ter que os concellos e as asociacións teñan ese beneficio, como é coñecido mediante a Lei 6/2007, unha parte dela establece unhas taxas polas cales hai que asumir un pago para determinadas actividades que se levan a cabo nos terreos de titularidade de Portos de Galicia. Ben, nós creemos que a Lei de Portos ten un evidente afán recaudador, e iso vai en prexuízo dos concellos e do tecido asociativo que ten que asumir o pago das taxas. No caso concreto de Burela, hai un feixe de actividades e eventos que se levan a cabo en terreo portuario e hai un custo engadido en forma de taxa. Deste xeito, as festas patronais, ou a Feira do Benito, o Encontro de Palelleiras, o Festival do Salomar, a Feira Espomar ou a utilización de espazos como o caso da Asociación de Xubilados a Moncloa, ou o local da Oficina de Turismo supón ao Concello uns 15.000 euros anuais en concepto de taxas pola ocupación destes espazos para servicios públicos polo cal, e xa paso a ler o acordo que propoñemos, solicitar ao Goberno da Xunta de Galiza a excepción das taxas correspondentes ás preceptivas a utilizacións para instalacións e actividades de lecer e similares, contempladas na Lei 6/2007 de Portos de Galicia, propostas polas entidades locais e entidades sen ánimo de lucro, de xeito que queden exentas do pago das taxas pola reutilización de actividades do dominio público portuario. Ben, quero volver un pouco atrás no que se dixo antes sobre esta moción. O señor Alberto Eroá fixo mención a que nós presentábamos unha moción como se estuéramos na oposición. Eu quero recordar, pois se non sabe, que é posible justificarlo totalmente, que non sepa que os grupos políticos que estamos neste Concello representados, aparte de que algúns ou un forman goberno, podemos levar as nosas iniciativas, esteamos ou non nese goberno. Eu, se a memoria non me falla, sempre, en case todos os mandatos, houbo grupos políticos que estaban no goberno que presentaron mocións. Creo, ahora non podría aseguralo, pero sóname que houve algún pleno, xa fai bastantes anos, nos que cada un dos grupos políticos presentaron unha moción, incluído o grupo político que tiña o goberno. O que nunca se deu neste Concello, no Concello de Burela, é que o portavoz do grupo municipal siga o criterio técnico do outro membro do outro grupo municipal sen manter unha postura propia, que iso é o que vostede acaba de facer no punto anterior. Pero, bueno, iso xa é a estrategia e o criterio que segue cada un, e iso evidentemente non podemos sentar, e nada máis ata o segundo turno pedimosles o voto para esta moción, sen máis. Señor Fernández. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, pois, neste punto, evidentemente, pois, agradecer incluso neste caso, a Mario e ao Bloque que trouxera este punto ao pleno. É un punto que xa falamos nunha reunión que mantivemos con Portos hai uns meses, tanto a alcaldesa como eu mesmo, e evidentemente o que nos pareceu non nos parece unha taxa, parece-nos un sablazo que nos están metendo. Pois acabamos de pagar 11.000 euros por utilizar a esplanada portuaria nas festas de Burela, que, bueno, baixo o noso punto de vista, incluso non meteríamos as festas de Burela no tema da lei de portos, que marca claramente que se poden facer excepcións a festas ou celebracións relacionadas co mundo náutico pesqueiro, como pode ser neste caso a Feira do Bonito, que creemos que é unha feira que sirve para precisamente poñer en valor un produto pesqueiro como pode ser bonito, por lo que temos que pagar, creo que rondan os 14.000 euros por usar a nave de redes. O mismo na Feira Espomar, que tamén nos meten outro sablazo bastante importante, con lo cual pues, parece que queren os concellos para financiar portos, non? Eu penso que eso non é unha postura moi intelixente, porque basicamente, ademais de todo isto, entreganos as instalacións como non les entregan, é dicir, a nave de redes, pues, temos pasado Espomares chovéndonos auga dentro, temos que facer nosotros mantenimento de pintura, temos que incluso preparar nosotros a nave para o evento, e desde logo non nos parece xusto despois de pagar e encima, pues, o que estou falando, non? Unha taxa de 15.000 euros por usar para esas actividades, con lo cual non podemos estar máis de acordo con esta moción. Señor Rouco. Sí, moitas grazas. Antes de nada, facer unha aclaración. Dende o Grupo Municipal Popular defendemos os intereses dos veciños, sexa 1 ou 10.000, o que é xusto. O que sexa xusto, sexa 1 ou 10.000.
aquí parece ser que cando é mayoritario, cando interesa, por un afán electoralista, sí que se defenden cuestións, e se non ten un rédito electoral, non se defenden determinadas cuestións. Falaba do afán recadatorio o señor Pillado. Non sei, algún veciño ou veciña de Burela podería pensar o mesmo da incorporación de prestado, parece ser, de momento, do coche da DXT, do vehículo da DXT. Será de afán recadatorio ese vehículo que anda circulando polas rúas de Burela, o que ten o Concello de Burela. Será afán recadatorio. Xa vimos que nos orzamentos vostedes triplican na partida de sancións, de multas, cuadriplican a cantidade que se recadou o ano pasado. Xa teñen unhas estimacións ben feitas, supoño. Falaba o segundo tenente de alcalde, falaba de unhas cuantías da Feira do Bonito, do Ave de Redes, da Esplanada Portuaria. Empezaba a sumar 11.000 euros daqui, 15.000 euros dalo, tal. E resulta que no ano 22 e no ano 23 as tasas que pagou o Concello de Burela foron de 14.500 euros. No ano 22 e no ano 23, 14.500 euros. Non houve nin 15.000. Son datos oficiais publicados, 14.500 euros. Resulta que agora os que están batindo récord na suba de tasas aos veciños e veciñas de Burela, a última do servicio da auga, hai ben pouco, que lle subiron unha cuantía ben numerosa, e resulta que agora non queren cumplir coas súas obrigas fiscais con Portos de Galicia. Sabedores, ou deberían sabelo, que as tasas que se pagan a Portos de Galicia reverten no propio porto, nas propias instalacións portuarias. Reverten nas propias instalacións portuarias. Vostedes non queren ter adecentado o Porto de Burela? Non queren que haxa cartos para que o Porto de Burela esteña ben adecentado para os mariñeiros, para os pescadores, non queren iso tampouco. Ou é que isto tamén son parte desas competencias impropias que sempre andan pregonando. Por certo, competencias impropias como o Servicio de Axuda no Fogar, que foron creadas, tal cual o dicen vostedes, polo seu propio goberno bipartito da Xunta no ano 2008. Vostedes non queren colaborar para que as instalacións portuarias de Burela estean en boas condicións, que é o que parece que queren facer. Reclaman aos veciños e veciñas de Burela que paguen tasas desmesuradas. No mandato anterior abstivéronse cando foi o tasazo que se trouxo aquí, por exemplo, que lle digan agora aos hostaleiros, ou que se lles vai duplicar a tasa ou xa se lles duplicou a tasa de terrazas, ou que lle digan aos veciños e veciñas que queren instalar unha andamiaxe en vía pública, ou aqueles constructores, esperemos que dentro de pouco haxa algunha grúa por Burela que empecen a edificar. Vostedes queren que os demás paguen, pero vostedes non queren cumprir coas súas obrigas. E polo momento, nada máis. Moitas gracias. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, por alusións rapidamente, señor Pillado, eu entendo que se poden facer mocións, e non dixen que non se puideran, que fose algo ilegal, pódense facer sin ningún problema pola nosa parte. O que nos resulta é curioso que dende un grupo de goberno se presente unha moción e non un punto na orde do día. Simplemente. E despois o tema do criterio, de seguir o criterio do outro grupo municipal, eu creo que a señora Bernal explicou dunha forma excepcional os problemas que trae esta normativa xurídica. Simplemente, eu que non teño ni idea de leis e as poucas que conozo, pois vou tirando, non teño que añadir nada a este asunto, non? Como se explicou, é unha normativa que hai que actualizar por unha modificación de leis superiores, que é unha ordenanza municipal pois que, permítaseme a expresión, non ten ningún tipo de relevancia á hora do día a día no Concello. A partir de aí, a explicación que deu a señora Bernal a nivel xurídico é, nada máis que engadir. Ben, no punto nesta moción teño que dicir que, bueno, que estou de acordo en parte, agora explico o meu razonamento, pero antes quería facer unha pregunta que é, bueno, este grupo no primeiro pleno ordinario trouxo unha moción para recuperar
pasos de peatóns ao longo da vila de Burela, en Arcadio Pardiñas, na Avenida da Mariña, e por parte do goberno non apoiaron esa moción argumentando de que eso non era unha moción. Entón, a primeira pregunta que quería facer é cal é a diferencia desa moción que presentou o Grupo Mixto Son Burela no primeiro pleno ordinario con esta moción que se presenta hoxe aquí. Esa é a primeira pregunta. De momento, neste turno, nada máis. Moitas grazas. Señor Fernández. Perdón, señor Pillado. Grazas, alcaldesa. Ben, e por ir contestando, é que, claro, a comparación que fai das taxas de portos coas as multas que pode establecer a Policía Local é que simplemente os califican a vostede mesmo. Facer esa comparación que pasa unha multa por alcoholemia ou por exceso de velocidade con unha multa ou con unha taxa por facer unha festa ou por dinamizar na vila, pois eu creo que aquí descalifícanse por si soas, non? Logo dice que, claro, que esas taxas que revirten no mantemento do porto. E estuvemos nun conto de Palilleiras e había uns caldeiros ali que había goteiras na entrada. Cando entramos todos vimos que había uns caldeiros con goteiras. Ese é o mantemento que fai Portos de Galiza nas instalacións portuarias de Burela. O sea, non que redundan os cartos que pagamos o Concello a esas asociacións. Porque voulle dar un dato. Non sei se o sabe, pero se vostede pregunta, a lonxa climatizada de ABSA pagarona os armadores de Burela no seu momento. A lonxa climatizada de Porto de Celeiro pagaron aos armadores de Porto de Celeiro, que son os dous portos máis importantes que hai ou que xestiona Portos de Galicia. A lonxa climatizada de Ribeira pagou na Xunta de Galicia. Non a pagaron os armadores de Ribeira. Aí a Xunta de Galicia invirteu. Pero eses cartos, aquí nos vemos aquí en Burela, eses cartos que vostede fala. É que non fala dunhas cousas que logo das terrazas, que ten que ver o das terrazas? O sea, vostede dice que non, como nós facemos unha ordenanza de terrazas non podemos reclamar ou pedir unha exoneración das taxas de Porto desde Galicia, que estamos pedindo por o ben da veciñanza e incluso do tecido asociativo. Pero é que eu, como dicía antes con iso, que descalifícase vostede solo, ponse vostede de soiño de costas á veciñanza, ao Concello e ao tecido asociativo desta vila. Nos humildemente pedimos o voto para esta moción, se teñen a ben dalo, perfecto, senón, pois, sentímolo moito que esteñan de costas ao propio Concello e a veciñanza. Para responder a Beto, pois, a diferencia entre unha moción ou outra, iso é un criterio técnico, un criterio que non me corresponde a min dar, porque, claro, é que eu fío-me do criterio dos técnicos municipais, entón, pois, terán que ser eles que digan por que unha se considera moción ou non, porque hai dudas de que se unha moción ou non, e outras sí, sen máis. Moitas grazas. Señor Fernández. Moitas grazas, alcaldesa. Bueno, xa sabemos que é a media estrella do señor Rouco se chega a gobernar un día a Burela. Cepillas a policía local. Non quere controles de tráfico, nin quere nada. Perfecto. Bien, moléstalle moito o coche da DGT. O que non lle molesta é a tasa que nos cobra Portos por usar as instalacións portuarias. Ao señor Rouco, polo que vemos aquí, parecelle moi ben que a Ledicia, por facer unha festa de promoción dun produto estrella no Porto de Burela como é bonito, lle cobren por facer uso da esplanada. Pareceme perfecto. Oye, é unha opción máis. Parecelle ben que a Fundación Espomar lle metan outro clavo por facer unha feira para promocionar o sector náutico pesqueiro. Moi ben, non pasa nada. Usted está dicindo e os veciños, pois, bueno, xa saberán o que teñen que facer. Repito, sin máis, porque non merece, o sea, eu creo que é de xusticia, que, bueno, eu non digo todas as actividades, pero as actividades que o Concello e as asociacións do pobo queiran facer na esplanada do Porto, eu creo que é un ben público que se debe utilizar e, desde logo, pois eu non podo estar máis de acordo na moción que presenta. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Señor Pillado, donde hai guteiras é no xulgado de paz. Amañaron as vostedes, porque ya levan reclamando dende o comezo do mandato. Donde hai goteiras é no xulgado de paz. De que viven as administracións locais, se non é da recadación de tasas e impostos? De que viven vostedes? E, oia, menos mal, como dixo en algún momento algún concelleiro ou concelleira deste pleno, en algún outro pleno, menos mal que isto se grava, ou que as palabras que acaba de poñer na miña boca o señor Fernández Rei nunca foron pronunciadas. Menos mal que isto está gravado e demostra un pouco máis quen é quen nesta corporación plenaria.
Extrañábase ao comenzar a intervención o compañeiro do grupo mixto de que se fixera unha moción por parte das dúas patas deste goberno bipartito. Bueno, se mira o histórico deste mandato, darase de conta que o BNG só presenta mocións cando se aproximan as eleccións para facerse notar. É importante ter iso en conta. E polo demais, nada, a prioridade de portos son os usos portuarios. Para manter os portos saneados, limpos, preparados, fan falta recalar tasas, senón é imposible, e queixábase das goteiras que hai. Imagínense se non hai esa recadación de tasas. Ainda serían peores, non lle parece? Todos ten que colaborar. Igual que colaboramos os veciños e veciñas de Burela, as tasas que pagamos o Concello de Burela, de forma desmesurada en algúns casos. Moitas grazas. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas. Bueno, rogaría, non sei a quen lle corresponde, si me pode aclarar esa diferencia da pregunta que fixen antes, non sei se se pode aclarar, se non continuo coa miña intervención. Quere intervir o señor secretario. No, eu sobre as mocións, aparte, dixeno ao inicio deste pleno. Gustaríame poder pronunciarme en escrito no seu momento, de forma previa, de acordo co que establece o 128 respecto ao asesoramento legal preceptivo. Agora penso que é complexo, porque parte moi discutible, de acordo coas diferentes modificacións legislativas que hai. O dito, gustaríame poder ter a oportunidade de pronunciarme por escrito desta cuestión. Perfecto, ningún problema. Continuamos. Ben, pois imos considerar logo que isto é unha moción e que a que presentei eu no primeiro pleno ordinario citando a recuperación de distintos pasos de peóns na vila non o era, vamos a asumir que isto é así. Creo que este é un debate un pouco máis complexo do que se está aquí falando, porque naide obriga a utilizar as instalacións portuarias para facer celebracións populares. Naide obriga a ir ali. Que pasa? Que aquí en Burela estamos obrigados porque non temos espacio, nin temos infraestructuras onde poder celebralas noutros sitios. Entonces, pois non nos queda máis remedio que utilizar as infraestructuras doutra administración e, lóxicamente, pois iso ten un coste. Dentro deste razonamento, pois o Grupo Mixto Son Burela, este que lles fala, estaría de acordo en facer esa solicitude para que para que as taxas se reduzan o máis posible, incluso pois se poden reducir a cero, sería o ideal para que non supuxeran un gasto para as arcas do Concello de Burela. Tamén entendemos a posición de Portos de Galicia de que as infraestructuras son súas e quen queira utilizalas pois terá que pagar unha taxa a que corresponda como os veciños e veciñas de Burela as pagan cando se utilizan infraestructuras do Concello de Burela. Iso é así, creo que naide aquí está en desacordo con esta afirmación. Ben, indo á moción, claro, a moción dícenos, moción para solicitar á Xunta de Galicia a modificar a Lei 6/2007 de Portos de Galicia para eximir aos concellos e entidades sen ánimo de lucro do pago pola utilización dos terreos portuarios. Eu, esa parte de as entidades sen ánimo de lucro, xérame dudas en sentido de que eu vería máis lóxico que se solicitase só aos concellos e que fosen as entidades sen ánimo de lucro quen, por mediación dos concellos, fixesen esa gestión. Que pois unha asociación, claro, non vamos discriminar se é unha asociación con un volumen moi importante ou unha asociación con un volumen pequeno. Claro, unha asociación pequeniña non se vai poñer a litigar nin a xestionar coa Xunta de Galicia polos agravios que pode ocasionar. Entonces, que sexa a través do Concello de Burela quen se fixera esa xestión. Por lo tanto, veríamos máis lóxico que se solicitase simplemente para os concellos. E pola nosa parte, nada máis. Moitas grazas. Señor Pillado. Ben, para pechar, señor Rouco, xa eu creo que o resumo que dixo é que se non se cobrara estaría peor aínda, que xa é moito decir, non? Quer decir, vende como está o Porto. Por certo, un detalle, se ten a ben a xente de Portos, diga xa que tan ben está, tan limpo está, como di vostede, que se fai tanto mantemento, aí na zona do Berbés, aí onde comeza o camiño do Perdouro, ali había un contedor que Portos quitou.
e non fan a recollida. E moitas veces, cando é desperfecto na zona de portos, asume o Concello de Burela. Dos dígalles que a ver se ese mantemento, esa limpeza é efectiva. A ver se o é. Porque é moi fácil vir aquí e criticar en todo o Concello, pero logo creemos que aí hai unhas carencias moi grandes. É dicir, que bueno, que máis goteiras iba a haber se non se pagaran as taxas, pois home, é moito dicir. É moito dicir, é dicirlo ás palilleiras, é dicirlo á xente que traballa na Fundación Espomar, é dicirlo a todos aqueles colectivos e voluntarios que organizan festas que dinamizan a nosa vila, promocionan produtos ao propio sector pesqueiro, é moito dicirlle que ainda así podería estar peor. Pero bueno, o que digo, vostede colócase de costas á veciñanza, de costas ao Concello de Burela, é o seu problema. Con respecto da idoneidade das mocións, mire, eu non sei se vostede está ahora mesmo nun momento de impás ou non ten claras as cousas, a mellor non tivo tempo de ver a actualidade da Mariña e da provincia neste tempo. Vostede, como sabe, o BNG é unha organización comarcal e traballa de forma comarcal. Esta moción, aparte de levarse por deputado provincial Dani García, que é de Barreiros, e tamén, evidentemente, representante da Mariña en Deputación, levou na Deputación de Lugo, levouse tamén ao Concello de Foz, porque é outro concello, evidentemente, moi afectado polas taxas portuarias, tendo en conta que ali tamén asumen ou teñen o mercado semanal en terreo de portos, non? Entón, como comprenderá, eso responde á estrategia que ten o BNG a nivel comarcal para servir á veciñanza de toda a Mariña e para mellorar a situación, non atende a interés electoral das eleccións europeas. Vale? Quero que lle quede claro, porque tamén no caso anterior da moción anterior que trouxemos, que era para unha reunión, solicitar unha reunión coa xefa territorial de educación, evidentemente o problema que había, por exemplo, co centro sedes, o problema do acceso das persoas con mobilidade reducida aos centros educativos non é un problema que creáramos para as eleccións, é un problema que existe e intentábamos dar de traslados. Non confundar as cousas. Damos unha organización que traballa polo ben desta vila, desta comarca. Non temos ese afán electoralista, porque aparte tampouco temos resultados electorais para dar moito, non? E sen máis, moitas grazas aos apoios, aos que non foron apoios, pois sentímolo moito. Moitas gracias, señor Pillado. Procedemos a votar. Votos a favor da moción. 7 votos a favor, votos en contra. 4 votos en contra, abstencións. Unha abstención. Ben, continuamos xa polo último punto, que é o de rogos e preguntas. Paso a palabra ao señor Rouco. Sí, moitas gracias. Nesta ocasión será a miña compañera Susana Bernal, ou Susana Bernal, sí, Susana Fernández, a que leva a cabo os rogos e preguntas. Bueno, boas tardes, noites. Nós desde este grupo creemos que é moi triste chegar a estes extremos, pero antes de tomar calquera outro tipo de medida, rogamos que se cumpra coa lei do Concello de Burela e que se actualice toda a documentación que debe figurar en dito portal e que non se actualiza dende hai 2 anos. Tamén rogamos que se lle conteste a todos os veciños que presentan escritos neste Concello, en tempo en forma, algo que non está a suceder tal e como se nos informou. Outro rogo é que, por parte de numerosos pais e nais do noso Concello, queren que se habilite unha fonte de auga potable no Parque de Rosalía de Castro. A verdad é que é bastante necesario ter ali algo para que os nenos poidan beber. Tamén se roga, por parte de numerosos veciños, que se empecen a rozar os solares de debaixo do Parque de Rosalía de Castro. Por petición veciñal, tamén rogamos que na avenida da Playa da Marosa se rematen as aceras. Outro rogo que temos é que cando volva a haber acontecementos na vila, como as festas, proíba aos veciños e aos comercios sacar mobles e cartóns á rúa. Os traballadores que os recollen teñen serios problemas para pasar co camión por algunhas rúas cortadas. Por exemplo, a de Pardo Bazán, aquí por diante do Atrezo. É difícil virar co camión nesa zona. Logo tamén temos unhas preguntas. Tras as múltiples queixas veciñais, que medidas se están a tomar para paliar a praga de ratas e ratos que asola Burela? Bueno, esta xa me puxo o meu compañeiro Manuel en riba da mesa, pero
que se ten pensado facer para solucionar as riadas de auga que entran no xulgado de paz cada vez que chove? En caso de que haxa algunha iniciativa, cando se vai a poñer en marcha? Outra sería cal foi a aportación económica por parte do Concello a estas pasadas festas patronais? E cal foi tamén a implicación do Concello a nivel organizativo nestas festas patronais? Tamén temos que son moitos os veciños de Burela que nos preguntan se fixo ou ten pensado o Concello de Burela aplicar unha suba do IBI. Cantas bandeiras azuis para as praias de Burela foron concedidas este ano? E se hai algunha que non obtivo este galardón, cal foi o motivo? Moitas grazas. Ben, señor Eiroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Nesta ocasión non temos nin rogos nin preguntas. Grazas. Ben, pois pasamos a contestar. Os rogos, aínda que non se contestan, sí que vou a puntualizar algo. O de actualización do portal, que fai 2 anos que non se actualiza, eses escritos de veciños que non se contestan, si queren pormenorizar, é dicir exactamente que veciños, que escritos ou que non lo fagan saber, estaremos encantados de atendelos e de escoitalos. En canto recollemos a petición da fonte, que xa había, rozar solares debaixo do Rosalía, saben e constame que é unha tarefa que estamos facendo a diario e aqueles que non cumplen están recibindo notificacións para poder facelo nós. Hacer a Esplalla da Marosa. Prohibir mobles á rúa. Isto está moi ben, porque, claro, antes de sacar mobles á rúa, calquera día da semana, non porque haxa festas, hai que chamar e teñenche que dar o consentimento. Evidentemente, nas festas non se deu ningún consentimento, porque tiñamos a todo o equipo de Urbaser para por as festas e todavía continúan. Co cal, isto é difícil de controlar, sí que o subimos ás redes para que a xente teña un pouco de vergonza, porque ao final naide ve, e quen ve pois non quere apuntar a ninguén. Entón, non faría falta prohibir, porque en realidade calquer día da semana, cando se quere sacar algo á rúa, hai que pedir permiso. Preguntas. Praga de ratos e ratas que asola Burela. Parece a Melín isto. A ver, temos unha empresa contratada que está, aínda firmei a semana pasada outra vez os cepos e todo o control que se está facendo e a limpeza que se fai en este aspecto. Riadas de auga do Xulgado de Paz. Non é somente no Xulgado de Paz, é un edificio a Praza de Abastos que necesita mantemento e estamos invertindo niso. E pasa pois por unha obra e por unha inversión grande que estamos evidentemente mirando xunto con outros edificios que estamos tamén mantendo actualmente, como por exemplo a cúpula do auditorio, que nestes momentos se está arreglando. A aportación económica das festas patronais. Polo momento, a día de hoxe, todavía ningunha. Cando teñamos todos os datos do que vamos a pedir a través do plan de putación, que eso sí que xa se notificou, que son uns 10.000 euros, a nominativa que vai ter a asociación, que son 35.000 euros, e a maiores as facturas que pague o Concello, faremosllelo saber. A implicación total e absoluta. Dende o momento contando que era unha comisión de festas que partía de cero, ou de menos cero incluso, tiveron a nosa colaboración e implicación total e absoluta, non solamente do equipo de goberno, sino que tivemos varias reunións con todas as persoas, axentes e partes implicadas nas festas patronais. E por eso temos que dicir que bueno, mañá mesmo temos outra reunión ás 11 da mañá porque sempre hai cousas que se poden mellorar. Estas reunións a posteriori están moi ben, tanto coas forzas de seguridade, coa empresa de limpieza, concelleiros e concelleiras que estivemos implicados, coa comisión, e todas as entes, todas as persoas implicadas, temos unha reunión
porque a pesar de que a valoración é moi positiva, sobre todo non houbo, bueno, pois ningunha desgracia, non pasou nada que co que sempre nos levantábamos, non, para mirar no móvil e que non pasara nada. Estamos contentos e contentas, pero sí que sempre se pode mellorar e para eso estamos aquí. Entón, nada, reitero a colaboración total e absoluta. En canto ao IBI, de momento non temos iniciado ningún expediente con respecto a isto. Bandeiras, pedíronse dúas, este ano xa se descartaron a de Ril, porque pedíase e nunca non la concedían, porque é unha praia que non cumple as premisas que solicita a bandeira azul, entón directamente non a pedimos. E pedímola para a Marosa e para a Urbana, bueno, que é Urbana e Cabaliño. Son as dúas que se pediron e viñeron concedidas. Nada máis. Moitísimas gracias por os que asistentes que estades aquí, a todos os que nos seguides a través da canle de YouTube. Boa noite de xoves.